O Clube de Esportas Lugo é unha das 12 entidades que asinaron convenio coa Fundación TIC para promocionar o deporte base. Neste caso, o tenis de mesa, coa participación de bolseiros da EIS. Uns 100 escolares da provincia reciben adestramento a través deste clube que conta na actualidade con 40 socios. A difusión da práctica do tenis de mesa desde a base é o alicerce do proxecto deportivo do clube de Esportas Lugo. Malia que conta con 7 equipos nas ligas nacional e galega, a competición non é a súa prioridade. Pretendemos que sea como un año de asentamiento, sin objetivos de ascenso, sin que nos causen estrés, si ascendemos o descendemos, simplemente tratar de mantenernos e trabajar sobre todo en la parte base de la pirámide, que es tratar que haya nuevos jugadores, mucho trabajo con niños. A fichaxe dun adestrador de prestixio internacional foi a gran aposta desta tempada. Tenemos un programa que el club está desarrollando, que es de captación y desarrollo del tenis de mesa en toda la provincia de Lugo. Ahora estamos haciendo un programa de desarrollo aquí en Lugo Capital, pero también tenemos convenios con Lugo Vidalba, con Ribadeo. O plan é involucrar o resto de concellos da provincia e organizar unha liga escolar. Tratando de trabajar tamén con as escuelas, tamén como actividade extraescolar, tratando de poner en marcha ligas interescolares, de maneira que os chavales jueguen entre sí, tamén trabajar entre ayuntamientos da provincia. No labor de divulgación do tenis de mesa, o de Esportas Lugo conta coa chega da Fundación TIC. Para que vean o trabajo que estamos desarrollando con niños, a través de campamentos, dentro das escuelas municipales e tamén dentro das actividades competitivas. De lo que se trata é de acercar o tenis de mesa ás aulas e aos coles. Eu entreno 3 horas á semana aquí e hai unha hora nos sábados que tamén entreno por la noche. Que tamén o tenis de mesa é un deporte de concentración. Outro dos logros do club, neste caso para resolver a falta de técnicos, é a posta en marcha dunha escola de adestradores deste deporte olímpico. E agora imos ao espazo de Xoán de Muxa, que, como xa saberán, nos amosa as súas andainas polos lugares máis fermosos de toda a provincia. Cospeito será esta vez o seu destino. Camiñamos con él e co seu novo compañero de viaxe. Vexan. Ola, amigas e amigos, aquí comenzamos a andaina de hoxe con o noso compañero de viaxes de aquí para diante que se chama Trotsky, e aquí, no Concello de Cospeito, xusto onde está a Torre de Caldaloba, onde foi residencia durante moitos anos da filla e mar do xenro do mariscal Pardo de Cela. Iremos contando nos vindeiros capítulos o que pasou por aquí e nas terras de Mondoñedo. Dende aquí camiñamos hacia a Lagoa de Cospeito, a Lagoa de Valverde, donde comeza a lenda de que unha vez un señor moi maior viña camiñando e entrou nun sitio que estaban facendo pan, pedíndolles unha fogaza. Entón o home botou un trociño de masa pequeno e saliu un bolo imenso. Volveu a botar outro trociño máis pequeno e saliu máis grande. Entón aquel home enfadouse dunha forma feroz e botou ao pobre andando con un trozo dun zapato, tirándolle unha suela. Entón o home, todo preocupado, marchouse a outra casa con un aspecto moi humilde e pediulle a unha pobre señora que lle dera un trociño de pan, o que la cedeu. Entón, o home todo contento, dixolle, señoriña, deixe de comer as vacas e os becerros que ten na cuadra. Dixolle, ai, señor, non se ríe de min, que son moi pobre. E dixolle, é tan certo que ten uste vacas e becerros como que a Lagoa de Valverde se está fundido. Bueno, amigas e amigos, aquí chegamos ao remate do camiño de hoxe. Moitas gracias por estar con nós, sobre todo a todos os internautas e a xente televidente que nos está vendo cada día. Gracias a todas e a todos. Vémonos no seguinte camiño.
O Belén Electrónico de Begonte es, sin dúbida, un dos principais referentes deste municipio chairego. É todo un clásico do Nadal, non só na nosa provincia, senón en toda Galicia. Pero este é un ano especial, o primeiro sen José Rodríguez, o creador das figuras do Nacemento. Durante a Ponte Festiva, o Belén xa foi visitada por máis de 2.000 persoas e agárdase que a finais de xanero supere as 30.000. Esta é unha das citas que lles propoñemos para os vindeiros días. Con ela, despedímonos ata a semana que ven. Sexan felices. A figura do barqueiro foi a última a incorporarse ao Belén o ano pasado. Desde entón, o Nacemento quedou tal e como deixou montado José Rodríguez. En total, son medio centenar de figuras que representan os oficios tradicionais de Galicia. A característica deste Belén é que as figuras son todas artesanales. Está creado, pois, representando os oficios dunha aldea de Galicia. Por iso, me gusta moito a todos, pero especialmente pois, as persoas maiores, porque recordan os traballos que eles facían cando eran novos. O Belén, que é unha das principais sinais de identidade de Begonte, tamén ten outra característica que o diferencia dos demais. Que ten o ciclo día e noite. De día, pois, móvense unha serie de figuras, todas esas máis ben representativas do campo, e logo despois de noite, pois os fenómenos de ou da luna, ou das estrellas, ou da neve, e tamén algún oficio como é o ferreiro, ou como é o que está fiando, porque son figuras que representan o que se facía de noite nas aldeas de Galicia. Pero non sempre foi así. Jesús Domínguez, irmán do fundador do Belén, lembra como se puxo esta iniciativa en marcha hai 39 anos. Meiro ano iso era unha insignificancia, era pequeniño. E duraba o ciclo cinco minutos. E o primeiro ano tamén as visitas non chegaron a 1.000. Agora supera os 30.000 visitantes o ano. É a primeira vez que vimos. E que lle parece? Moi ben, moi original, moi guapo, moi bonito. Bueno, por gustarme, gustame todo, pero o ver así as cousas, as figuritas movéndose todo. O Belén poderá visitarse ata o 29 de xaneiro. Antes e despois das vacacións navideñas abrirá pola mañá e con previa cita pola tarde. En Nadal funcionará de 10 a 1 e de 3 a 7. Su madre en los brazos, meciéndolo está. Quiere adormecerle con dulce cariño.